Pontevedra recupera parte do seu entroido. Este ano a cidade terá festas, pero todas as citas estarán marcadas polos protocolos anti-Covid. Que conxuguen dunha banda a necesaria seguridade e a saúde pública, non, que garantan como digo, non, que estas celebracións se desenvolvan segundo os protocolos fixados pola Xunta de Galiza, o marco no que nos movemos, pero tamén recuperar unha festa, non, que eu creo que é das preferidas dos pontevedreses e das pontevedresas. Da programación tradicional mantense o pregón que se celebrará nun espazo acotado e perimetrado. Tamén recuperanse o concurso de murgas no Pazo da Cultura e a queima do loro Rabachol. En canto ao enterro do loro Rabachol, solamente se vai a producir a queima, o enterro en sí, é dicir, non vai haber comitiva, non vai haber desfile, simplemente se vai a celebrar o enterro do loro Rabachol. As citas que caen do programa este ano son o desfile e a noite pirata. O primeiro substituirase por pasarrúas, a segunda por ambientación nas rúas pontevedresas. E vai haber día pirata, non festa pirata, senón día pirata. Vais a ambientar as rúas da cidade con elementos que xa son coñecidos nesta festa, barcos e demais cuestións, polo tanto, ambientación de rúa e tamén pasarrúas. A programación completa darase a coñecer nos vindeiros días. Se adiantou hoxe Gulías que haberá unha festa infantil e actividades complementarias como unha exposición de cartéis.